Benvidos a todos e a todas. No 90 Consellos de hoxe imos falar do perfil profesional de mecánico. Traballo neste posto desde hai máis de 5 anos, nunha empresa que fabrica vehículos especiais. Que mellor que eu para asesorarvos? En que consiste este posto? Os e as aprendices de mecánico encárganse de montar placas electrónicas. As tarefas principais son: 1. Collemos as placas para diferentes partes do vehículo. Por exemplo, para aire acondicionado, para as luces, etc. 2. Montar os componentes que ten cada placa. Todo o seu lugar e o seu xeito. 3. Soldar os componentes a cada placa. Haxe que asegurar que quede ben conectado. E como debe ser un aprendiz de mecánico? Debe ser unha persoa ordenada e organizada, e ser cuidadosos cos detalles, e cas medidas de seguridade. Agora imos ca parte práctica. Que dúas cousas non debe facer un aprendiz de mecánico? 1. Non debe ter os componentes desordenados. Perxudica o traballo e o tempo de produción. 2. Un aprendiz de mecánico non debe ter a mesa sen recoller, porque se poden perder componentes ou provocar un accidente. Que dúas cousas si debe facer un aprendiz de mecánico? 1. Ter moito tino cando montamos unha placa. A nosa precisión é a mellorarma. 2. Tomar as medidas de protección necesarias. Neste tipo de traballo, a seguridade é o primeiro, tendo sempre en conta. Así é o perfil profesional dun aprendiz de mecánico. Encaixas ti neste perfil? Como sempre, calquera dúbida, pregúntalle a tu orientadora laboral. Rematamos o 40 Consellos de hoxe. Atentos e atentas ao noso próximo programa. Unha aperta!